Benvidos a todos a esta primeira andaina sobre como empregar o blog na aula. Primeiramente, para poder empregar o blog, teremos que registrarnos en Gmail, teremos que abrir unha conta de correo en Gmail que nos permitirá entrar en Blogger. De xeito que vamos a ver cales serán os pasos. Se vos parece, paso a internet, a Gmail, e veríamos que serían os pasos a facer. Vamos a lo. Bueno, aquí estamos en Gmail, entón veríamos que temos aquí un apartado para o nome, poñemos o noso nome, e un apartado para o noso apelido. Aquí, onde pon nome de rexistro, o que teríamos que poñer sería pois o enderezo do correo electrónico que queremos nos obter. Por exemplo, o que estaría ben sería jacobodetoro@gmail.com. Como o que quero é comprobar se teño disponibilidade, premo no botón comprobar a disponibilidade e me indicará se está disponible ou non. Como eu só teño, me dice que non. Por lo tanto, vou poñerlle outro. Pois Xaco profe de blogs. Neste caso, a disponibilidade casi seguro que sí, se nos lo indica aquí, que sí, está disponible. E agora o seguinte será pois indicar un contrasinal. Vou non poñer aquí. Vou dalo en alto, dame igual. Pois, por exemplo, blogs. Indicaría aquí o contrasinal e un poquinho máis abaixo, outra vez, teño que reescribilo. Vale, unha vez feito isto, continúo e doulle a página para abaixo e nos pregunta aquí que decidamos unha pregunta de seguridade. Pois isto nos servirá para, en caso de que nos esquezamos nosa conta de correo ou o noso contrasinal, que nos fagan unha pregunta tipo que nos saibamos e a respondamos correctamente. Aquí nos dá máis posibilidades. Cal é o principal número de pasajero, de vuelo máis frecuente, etc. ¿Cuál era el nombre de su primer número de teléfono? Bueno, pois 981 27 42 22. E aquí indicaremos un enderezo de correo alternativo para que nos manden aí a resposta e nos manden pois cal era o noso contrasinal verdadeiro para poder entrar novamente. Pois poremos un que teño, o da Xunta, xacobodetoro@edin.xunta.es. Dese xeito, en caso de que a nos se nos esquecera o contrasinal, nos mandarían a este enderezo pois o contrasinal da nosa conta de Gmail. Se previamente respondemos afirmativamente de maneira correcta a pregunta de seguridade. Por último, faltaríanos aquí poñer as letras que están aquí en riba, que son B, I, E, S e L. Temos aquí abaixo as condicións do servicio, se queredes o ledes ou incluso imprimides, pero se non, vamos ata o final e dicimos aceptar crear a miña conta. Si queremos que Firefox recorde a contrasinal, diríamos aquí a recordar. Bueno, pois perfecto, xa estaríamos. Daríamoslle a quero acceder a mi cuenta. E aquí teríamos a nosa conta de correo xa. Hasta aquí, pois este primer capítulo, que espero que fora doado e seguramente non tivo ningún atranco. Este foi o primer capítulo e continuaremos no segundo, xa un poquinho máis complicado. Veña, un saúdo.